Pois do interior, imos agora ata a costa. En Vigo moitos aproveitaron para ir á praia con este día solleiro. O areal semellaba estar instalado no mes de xuño. Mais ben, Xoel Rodríguez, agora coa noite segue facendo calor, os vigueses optaron xa mellor por unha boa terraza ou por un paseo. Unha boa terraza, David, ou tamén un agradable paseo polo que están optando moitos vigueses e tamén os centos de turistas que aínda hoxe, en pleno mes de outubro, continúan chegando ata aquí, ata as Rías Baixas. A de hoxe foi unha xornada completamente solleira, tamén a máis cálida rexistrada en Vigo dende o pasado mes de agosto, con temperaturas que superaron os 27 graus. Por iso foron moitos os que se achegaron ata este areal de Samil para disfrutar dun agradable paseo ou mesmo darse tamén un baño na praia. O motivo detrás deste bo tempo é a presenza dese anticiclón sobre o noso territorio que, segundo as previsións, vai continuar tamén durante boa parte da semana que ven. Por iso, a de mañá vai ser tamén unha xornada prácticamente de verán aquí en Vigo, con temperaturas que poderán chegar ata os 28 graus. Verán, como dicimos, en pleno outono. Como se dun relato de William Faulkner se tratase, o longo e cálido verán resístese a deixar paso ao outono e moitos son os que están aproveitando as praias para revivir un segundo estío nos areais, especialmente no litoral das provincias de Pontevedra e da Coruña. Estupendo, estamos pasando de maravilla, paseando por o paseo. Al final es otoño y debería ser otro tiempo, ¿no? Supongo, pero bueno, pues una maravilla. Lo pasamos re lindo. Con temperaturas de ata 28 graus nas Rías Baixas, o areal de Samil en Vigo registraba unha presenza de bañistas nada habitual para esta época do ano. E iso que, segundo Meteo Galicia, a temperatura da auga non superaba os 14 graus, só apta para verdadeiros valentes. Mola esta transición, que haxa espacio entre estacións e poder seguir vivindo un pouco o verán e non ter tanta morriña esperando para o seguinte. Pero esa calor deixaba un día ideal para chegarse ao mar. No interior de Galicia a xornada invitaba a todo a gas quedar na casa. As terrazas, a sobremesa e os paseos foron a segunda escolla preferida polos galegos hoxe. Con Pontevedra rozando os 30 graus e a Coruña con 24, os veciños de Santiago de Compostela botáronse ás rúas a desfrutar dos 26 agradables e placenteiros graus. Iso si, o outono asoma patiña pola noite, cando as temperaturas caen a metade, polo que non convén deixar na casa a roupa de entretempo. Me parece genial. Ojalá siguiera por mucho tiempo. Impecable. Mejor que nunca, mejor que Galicia ninguna. Pros amantes da canícula, Meteo Galicia apunta un pronóstico solleiro polo menos ata martes, nun medio camiño entre un verán de San Miguel tardío ou dun de San Martiño demasiado temperán, que en todo caso compra aproveitar.